politraumatizado, sobre todo unha aproximación diagnóstica e o tratamento. Este é o índice que vamos a seguir, sobre todo, vamos a centrar no que é un pouco o recoñecemento do shock e o tratamento, porque é unha sesión bastante larga e non faríase moi densa, pero primeiro vamos a comentar un pouco unha breve introducción, sobre todo despois centrarme no recoñecemento do estado de shock e no diagnóstico diferencial do mismo, e logo, breves pinceladas da fisiopatología do shock hemorrágico e un pouco da coagulopatía inducida polo trauma, e finalmente, sobre todo, centrarnos no tratamento e uns breves mensajes para levar a casa. Así un pouco de introducción, sabedes que a enfermedade traumática grave é unha das primeiras causas de morte e de discapacidade en persoas menores de 45 anos. Supón, que estímase que supón ao ano uns 5 millóns de morte a nivel mundial, e que incluso supera a enfermedades infecciosas como, globalmente sumadas como mortalidade por tuberculosis e malaria. Sabedes perfectamente que é unha patoloxía tempo dependente na que a rapidez do diagnóstico e a instalación de medidas terapéuticos vai condicionar de forma moi relevante o pronóstico, e tamén sabedes que, a principal causa de morte nestes pacientes politraumatizados é o xoque hemorrágico, non? Solo sabedes, está aquí que conocedes todos, eu creo, a distribución trimodal da morte, na que, o que nos di é que a morte secundaria a unha lesión vai se producir tres picos. O primeiro pico é nos primeiros segundos tras a lesión, no que vai ser secundaria a lesións que non son compatibles ca vida, sobre todo TCS severos e roturas de grandes vasos. O segundo pico sería de uns minutos a varias horas despois da lesión, vai ser o que vamos ter que a ventana de oportunidade terapéutica, na que nos, sobre todo, vamos a incidir aquí. Normalmente son por patologías que son tratables, basicamente poden ser hemoneumotórax, fracturas de pélvicas, entre outros que vamos a ver despois. E o terceiro pico xa sería varias semanas despois, no que os pacientes poden desarrollar sepsis ou fracaso multiorgánico. Creo que unha das cosas máis importantes da sesión é recoñecer o estado de shock, no paciente politraumatizado. Sabedes que o shock é un desequilibrio entre o aporte e o consumo de oxígeno a nivel tisular, e o que vai provocar é a aparición dunha débeda de oxígeno que vai levar a unha acumulación de metabolitos derivados do metabolismo anaeróbico. Entón, eu creo que o máis importante tamén remarcable da sesión é que a ausencia de hipotensión non vai excluir a presencia de shock, porque sabedes que hai uns mecanismos compensadores inicialmente a través de vasoconstricción periférica e taquicardia que poden levar a que a situación de hipoperfusión está instaurada, pero cunhas cifras tensionales normales. Por iso o que temos que buscar é hipoperfusión, non hipotensión. Podemos basarnos basicamente para isto debemos basarnos nos signos clínicos, hemodinámicos e bioquímicos, non? A nivel clínico, os que xa todos sabemos, alteración do nivel de consciencia. A nivel cutáneo, unha pel fría, un recheo capilar enlentecido e unha diuresis menor de 0,5 ml kilo hora. A nivel hemodinámico, puño aquí a sistólica por debaixo do 90, pero xa comentamos que a pesar de que non haxa hipotensión, pode haber igual hipoperfusión. Logo podemos apoiarnos bastante no índice de shock, que sabedes que é un cociente entre a frecuencia cardíaca e a presión arterial sistólica, e que é que se correlaciona de boa maneira co pronóstico e sobre todo a nivel do shock hemorrágico, que cas necesidades transfusionales. E tamén podemos axudarnos dunha presión de pulso baixa, non? E a nivel de signos bioquímicos, sobre todo destacar o lactato de déficit de bases. O lactato elevado sabedes que tamén se asocia con un menor pronóstico, é un indicador de hipoperfusión tisular, e tamén en el contexto do shock hemorrágico nos vai a decir un pouco ao riesgo de necesidade de transfusión masiva, e sobre todo tamén o déficit de bases, igual un poquinho. E que sabedes que é indicador independiente de mortalidade. Entón, aquí para remarcar, sobre todo, que xa falamos, todo paciente que este politraumatizado con lactato elevado ou déficit de base significativo debe considerarse en shock ata demostrar o contrario, a pesar de que a hipotensión ainda non este presente. De que nos podemos axudar, ademais de todos estes signos que comentamos, para facer o diagnóstico do shock, e sobre todo, unha vez que temos diagnosticado o shock,
facer un diagnóstico diferencial, porque sabemos que a maior parte dos pacientes politraumatizados van estar nunha situación de shock hemorrágico, pero a veces pode ser que non sea hemorrágico ou que incluso ese shock este exacerbado por outros tipos de shock, non? Entón, bueno, que temos na nosa man para poder facer o diagnóstico diferencial? Pois, por un lado, obviamente, exploración física, eso en todos os pacientes vamos ter que facer, que nos vai dar, bueno, pois bastante información, sobre todo, se estamos falando de hemorragias externas, non? Porque sabedes que de forma illada para diagnosticar unha hemorragia interna vai nos estar máis limitado. Sobre todo o que nos temos que centrar é facer unha exploración de como está a perfusión periférica, facer unha inspección global, pero sobre todo a nivel torácico abdominal, ver a estabilidade pélvica e unha exploración neurológica o máis completa posible. Asociado á exploración física, que probas complementarias temos que nos poidan axudar? Pois, sobre todo, as probas a pé de cama, non? As radiografías portátiles e a ecografía a pé de cama. Por un lado, a ecografía a pé de cama, a ecografía, bueno, a EFAST, vai nos axudar a ver líquido libre que nos vai a dar datos do motivo da inestabilidade hemodinámica do paciente, e por outro lado, pois vamos a ter a radiografía tanto torácica como pélvica que nos van a axudar a, por un lado, pois, diagnosticar un hemotórax masivo ou un pneumotórax a tensión, ou a nivel pélvico, pois, fracturas inestables que poidan ser os responsables do sangrado, non? Sobre todo remarcar, vedes aquí, que un EFAS negativo non vai excluir a posibilidade de hemorragia. Xa centrándonos ahora sí, se xa sabemos que o paciente está nun shock hemorrágico, fixemos o diagnóstico do shock, fixemos o diagnóstico diferencial, estamos ante un shock hemorrágico, bueno, é importante saber que bueno, pois o shock hemorrágico non é algo lineal, non? Senón que é unha síndrome dinámica que se perpetúa por varios mecanismos que ademais se retroalimentan entre sí, non? E que conducen ao deterioro progresivo do paciente. Por un lado, temos unha pérdida de volumen de sangue que vai levar a hipoperfusión e hipoxia tisular. Por outro lado, os mecanismos compensadores que xa comentamos antes van a intentar compensar esta pérdida de volumen sanguíneo a través de vasoconstricción e taquicardia, e ademais vai a producir propiamente pola lesión un dano endotelial que vai a axudar á coagulopatía. Todo isto, ao final, é un continuo no que se van a reforzar a autoperpetuar estes mecanismos entre sí e van a levar pois ao que se conoce como a tríada letal do trauma, ou incluso que xa se fala do lethal diamond, que é a hipotermia, a acidosis, a coagulopatía e agora asociado, falamos da hipocalcemia. Bueno, pois para saber un pouquiño a que pérdida de volumen sanguíneo nos estamos enfrentando, temos esta clasificación da hemorragia que tamén todos conocedes, non? Que nos axuda como unha referencia orientativa para estimar a pérdida de volumen e ademais para orientar o tratamento inicial. Os grados 1 e 2 creo que para nós non son moi relevantes, son, bueno, unha pérdida entre o 15 e o 30% de volumen sanguíneo, no que normalmente os pacientes teñen entre síntomas leves e moderados e que generalmente non van a necesitar transfusión sanguínea, non? E vamos a centrar un pouco nos grados 3 e 4, que no grado 3 produce unha pérdida sanguínea de entre o 30 e o 40% do volumen total de sangue. Os pacientes van a ter datos de hipoperfusión que xa comentamos antes, e o máis probable é que vayan a necesitar transfusións e incluso transfusións masivas, non? E o grado 4 da clasificación é unha amenaza vital para o paciente, supón unha pérdida de máis do 40% do volumen sanguíneo total, e os pacientes vai haber que activar o protocolo de transfusión masiva, probablemente tamén teñan que someterse a algún tipo de intervención quirúrgica ou tratamento endovascular para controlar o foco de sangrado. Falando do foco de sangrado, é un dos, a prioridade, non? Neste tipo de pacientes, a prioridade é identificar por onde está sangrando o paciente. Sabedes que temos 5 localizacións prioritarias na que vamos ter que buscar o sangrado. Sabedes, o sangrado exterior no sitio do accidente, logo a nivel torácico, abdominal, a nivel pélvico e osos largos, non? No noso medio, as fontes de sangrado suelen ser secundarias, sobre todo accidentes de tráfico, sobre todo en xente xoven, que falamos antes que é o predominante en xente xoven. Logo sí que nos últimos anos o que se ve é que aumentou a incidencia de outro tipo de mecanismos como as caídas
accidentais nos pacientes, sobre todo ancianos, non? Como podemos estabilizar a un paciente que veña con este foco de sangrado? Vedes aquí as fotografías. Podemos usar o cinturón pélvico en caso de sospeita de fractura pélvica, podemos usar incluso torniquetes, que vedes aquí, que xa nas últimas guías do xoque hemorrágico e nas guías europeas sale a súa recomendación a nivel prehospitalario, non? Sempre houve moitas dudas da seguridade de usar este tipo de mecanismos, pero xa hai bastantes estudios nos que se demostra, sobre todo a nivel militar, e a nivel civil sí que é verdad que non hai tantos, pero hai estudios que demostran que en situacións nas que non se consigue lograr o control do sangrado, pois que pode axudar desde logo a controlar de maneira temporal hasta o control definitivo o foco. E logo dispositivos incluso de este que é o Reboa, que non encontrei unha imagen moito mellor, que nos vai axudar en hemorragias que non son compresibles, non? Ata sempre, este o control do foco, ata control definitivo do foco de sangrado. Bueno, aquí unha breve pincelada, non me quero meter moito porque senón é un pouco extensa demais a sesión, da coagulopatía inducida polo trauma. Sobre todo, creo que é máis importante saber que a coagulopatía está relacionada tanto co propio mecanismo lesional como cas intervencións que nos facemos, incluso cos antecedentes do paciente. Podemos dividir esta coagulopatía, vamos a dividir dunha maneira así, en dous tipos, non? Na aguda ou precoz, que é a que se dá nas primeiras 6 horas tras a lesión, e na coagulopatía secundaria, que é a partir das 24 horas, non? A coagulopatía aguda é a que está presente nos primeiros minutos e, sobre todo, secundaria a propia lesión, a que se produce dano tisular, inflamación, disfunción endotelial, activas a proteína C activada, hai disfunción plaquetaria, incluso ata no 50% dos pacientes cunha lesión van a ter tanto disfunción a nivel cualitativo como cuantitativo das plaquetas, e produce un consumo de factores da coagulación. E logo temos a coagulopatía secundaria, que xa está máis relacionada co que é ca nosa propia actuación, ca reanimación e incluso cas comorbilidades e a evolución clínica do paciente, non? Sobre todo destacar que existe un círculo vicioso, igual que antes, no que a coagulopatía, o sangrado e o fracaso multiorgánico retroalimentarse entre sí mutuamente e agravan de forma progresiva o estado do paciente. Que maneiras temos para valorar se un paciente ven con coagulopatía? Pois, o que se recomenda é a monitorización precoz e repetida mediante tanto métodos convencionales como viscoelásticos. O que se veu é que a evidencia que hai hasta ahora non se veu que houvese un maior beneficio do uso entre un e outro, non? Parece os beneficios potenciales que hai cos métodos viscoelásticos, como son a rapidez, sobre todo, que nos fala un pouco de como é a formación do coágulo, parece ser que non demostrou que aumentasen a supervivencia nos pacientes aos que se someten. Entón non se recomenda un por riba do outro, que este disponible no momento. Temos os métodos convencionais nos que podemos medir o TP, TTPA, as plaquetas e o fibrinóxeno, e os métodos viscoelásticos como o Rotem ou o TEC, non? E o que tamén recomendan as guías é que se intente evitar o uso rutinario de dispositivos de valoración da función plaquetaria nos pacientes de forma rutinaria, solo en casos seleccionados nos que, de alguna maneira, pensemos que haxa unha disfunción plaquetaria ou pacientes que estean a tratamento que nos faga cambiar algo o tratamento. Vale. Un pouco unhas escalas que nos van a axudar para identificar precozmente os pacientes que teñen alto riesgo de desarrollar coagulopatía, e ademais que nos van a axudar a pensar en que hai que ir ou que hai que activar o protocolo de transfusión masiva. Temos estas dúas escalas, solo para que nos sonen, son a COST e a TICS, que se basan sobre todo esta en variables prehospitalarias, sobre todo o mecanismo lesional e a tensión arterial sistólica, e a TICS é un pouco máis a nivel de, tamén lesións e tamén tensión arterial sistólica. Solo para que sonen que temos este apoio para, en caso de que sospeitemos que poida desarrollar coagulopatía. Tamén entendo que no momento, no contexto, estar novos decréticos, tampouco nos vamos a poñer a calcular estas escalas, pero para que sepamos que existen. E agora vamos a centrar sobre todo no tratamento do xoque hemorrágico.
Entón, o tratamento o que se chama con control de danos, vale? Básase principalmente en dous principios básicos que son, por un lado, o control da hemorraxia, que foi o que vimos, e por outro, a reposición da pérdida sanguínea. Importante remarcar que tanto, o sea, isto, a pesar de que na sesión estamos vendo que é algo secuencial, saber que tanto o diagnóstico como o tratamento dos pacientes shock hemorrágico politraumatizados é algo lineal, vale? Hai que facer o diagnóstico e o tratamento de maneira simultánea. Logo, esta estrategia que vos contaba do control de danos ou damage control surgeu na Segunda Guerra Mundial. Os militares e os barcos que estaban dañados intentaban reparalo en mar aberto, hasta nunha reparación de control de danos, ata poder chegar a terra e poder facer o control definitivo, non? E sobre todo, o que vos comentaba, o obxectivo deste tratamento é realizar unha estrategia que é multimodal e secuencial, vale? Para levar a cabo as medidas de control temporal do foco ata conseguir o control definitivo, que pode ser a nivel cirúrxico ou anxiográfico. Entón, vamos a dividir o tratamento en resucitación con control de danos e logo na cirurxía con control de danos, vale? Dentro da resucitación con control de danos está basada en 3 pilares fundamentales, que son a resucitación hemodinámica por un lado, a resucitación hemostática e a resucitación metabólica. Vamos ir vendo pouco a pouco cada unha delas, vale? Dentro da resucitación hemodinámica, os pilares básicos son a hipertensión permisiva e a fluidoterapia restrictiva, vale? Os objetivos tensionales dos pacientes en shock hemorrágico politraumatizados van ser unha presión sistólica entre 80 e 90, obviamente a excepción van ser os pacientes con TCA grave ou lesión medular aguda, no que os objetivos tensionales van ser, nas guías europeas salen unha presión arterial media de máis de 80, no documento EMO+2 sale unha sistólica maior de 110. Logo, como vamos a intentar manter o paciente con estas tensións? Mediante fluidoterapia, pero restrictiva, vale? Sábese que unha fluidoterapia agresiva aumenta a mortalidade e aumenta o riesgo de complicacións, entón o indicado sería unha fluidoterapia restrictiva, vale? De elección son os cristaloides. Que tipo de cristaloides usar? Sabedes que hasta fai pouco tempo o que se tiña tendencia era usar os cristaloides balanceados, pero hai algúns estudios recientes nos que se comparou o uso de cristaloides co suero fisiológico e veuse que casi non había diferencias, non? Que non había aumento da mortalidade, nin de fracaso renal agudo, nin de peor pronóstico nos pacientes que estaban tratados con suero fisiológico. Entón, neste momento, nas guías europeas siguen recomendando un nemo máis os cristaloides balanceados, pero que parece que non hai diferencias significativas entre o uso de un e outro. O que si está claro é que hai que evitar colioides en todos os pacientes e solucións hipotónicas en pacientes con TCA e con TCA grave. Se con a fluidoterapia restrictiva non conseguimos os objetivos tensionales que nos propoñemos cos pacientes, pois temos que intentar axudarnos con vasopresores, non? A noradrenalina sería a amina de elección, incluso nombran a dobutamina se houvese disfunción miocárdica asociada, e logo, hai algún estudio que valora o uso da vasopresina, non? Basándose un pouco en que os pacientes politraumatizados hai un déficit de vasopresina, pois o uso dela como vasopresor nos estudios que se ve como vasopresor único. Parece que hai que non mellora a mortalidade, o único que fai é que diminúe a necesidade transfusional. Entón, pendiente de máis estudios para ver se hai beneficio na mortalidade destes pacientes co uso da vasopresina. Vale, en canto á resucitación hemostática, que é outro apartado dentro da resucitación con control de danos, o objetivo principal obviamente vai ser a corrección da coagulopatía inducida polo trauma a través de hemoderivados e fármacos hemostáticos, vale? Dentro dos hemoderivados, o ratio inicial ideal de transfusión sigue sendo controvertida. A veces hai dous estudios que compararon o uso de ratios 1:1 con 1:2 e a verdad que non poderon demostrar beneficio maior beneficio do ratio 1:1 con 1:2. Entón, que conclusión sacamos? Pois que a recomendación xeral son estrategias con relacións de administración fixas e altas, sin concretar, iniciadas da maneira máis precoz protocolizada, vale?
Dentro dos hemoderivados pois temos os concentrados de Matías, vamos a transfundir con un objetivo posttransfusional dunha hemoglobina de entre 7 e 9. Veuse que objetivos maiores de hemoglobina non aumentaban a supervivencia nin beneficiaban, non aportaban ningún beneficio, entón propóñese hemoglobina de 7 e 9, excepto en pacientes con enfermidades cardiovasculares, trombopenia ou cancro, no que os objetivos de hemoglobina van a estar máis cercanos ao 10, pero é verdad que non hai evidencia suficiente para sacar unhas conclusións claras en este tipo de pacientes. O que tamén se recomenda é unha monitorización seriada da hemoglobina para dirixir posteriormente a necesidade posterior de transfusión. Recordar sempre que inicialmente un hematocrito normal non exclúe a posibilidade de sangrado significativo. Logo, con respecto ao plasma fresco congelado, tamén recoméndase, o que xa falamos, ratios altos en relación coa transfusión de concentrados de Matías, e despois sempre a estrategia guiada por obxectivos, no que vamos a axustar en función da resposta clínica se hai persistencia ou non do sangrado, analítica polos métodos que vimos anteriormente. Logo a transfusión de plaquetas, recomendas unha dosis inicial de entre 4 e 8 concentrados, que son o equivalente a 2 pools de plaquetas, o mismo objetivo, o sea, o axuste posterior según a resposta clínica e según os resultados das pruebas. Entón, o objetivo vai ser maior de 50.000 plaquetas en pacientes con hemorragia activa e maior de 100.000 en pacientes con traumatismo craneoencefálico e con traumatismo ocular. Comentar aquí que tamén no documento de MAMAS sale que deberíase evitar a transfusión rutinaria de plaquetas en pacientes antegregados con hemorragia intracraneal, salvo que precisen tratamento neurocirúrxico, porque se veu que non aportaba beneficio a este tipo de pacientes. Dentro da transfusión de hemoderivados, comentar un pouco a activación do protocolo de transfusión masiva, saber cando hai que activalo, un pouco os criterios que se siguen neste hospital e que criterios seguir para a finalización do mesmo, non? O que si está claro que hai que activar de forma precoz, de forma protocolizada e cunha finalización que vemos posteriormente guiada por criterios clínicos analíticos. Antes de nada, definir o que é a hemorragia masiva, que como vedes é un sangrado que ten un ritmo superior a 150 ml minuto durante 10 minutos, unha pérdida de máis do 50% do volumen sanguíneo total en 3 horas, ou unha pérdida de todo o volumen sanguíneo en 24 horas. Vedes aquí unhas escalas que nos axudan a ter en conta cando é necesario activar o protocolo de transfusión masiva. A principal son estas dúas, a ABC e a TASH. A ABC considera sobre todo o mecanismo da lesión, marcadores clínicos e ecográficos, e o TASH é unha escala un pouco máis completa que combina 7 variables clínicas e analíticas. A TASH é a que recomendan as guías europeas, pero no protocolo de transfusión masiva deste hospital o que recomendan é a ABC. Entón, neste centro para os criterios de activación do protocolo de transfusión masiva sería cumprimento de algún dos 3 criterios que comentamos de hemorragia masiva e un índice ABC maior a 2. É tan importante saber cando activalo como tamén cando finalizalo, que igual hasta é un pouco máis complicado, non? Porque, sabemos que a resucitación prolongada está relacionada con un peor pronóstico, con maior estancia hospitalaria, incluso con maior mortalidade, non? Con maior desarrollo de infeccións e de fracaso multiorgánico, pero tamén desactivalo de forma precoz, hai que ser moi cautos con isto, non? Entón, non hai uns criterios establecidos que se sigan de forma común en ningún sitio. Si é verdad que hai algunhas asociacións, como as que vedes aí, que recomendan haberse logrado uns criterios para a finalización. Tampouco me quero meter moito aquí, pero basicamente da American College of Surgeons son sobre todo o control a nivel do sangrado, unha melloría a nivel hemodinámico, e da ABC trauma son criterios máis analíticos. Sabendo que, como falamos, o shock hemorrágico é unha patoloxía tempo dependente, a seguinte pregunta que nos deberíamos facer é se está indicada a transfusión de hemoderivados no ámbito prehospitalario, non? A verdad que a evidencia que revisei é insuficiente para establecer unha recomendación xeral. Hai varios estudios como PAMBER e o COMBAT, que son os
que máis evidencia aportan, pero a verdad que teñen resultados contradictorios entre eles. E logo houve un metaanálisis posterior no 2019 no que englobou estes dous estudios e outros máis, no que concluiu que a transfusión de plasma a nivel illado non mellora a supervivencia, a transfusión de concentrados de hematíes a nivel illado tampouco non demostrou diferencias significativas en canto a mortalidade fronte á non administración dos mesmos, e sí que encontrou unha reducción da mortalidade, pero a largo plazo, non a corto plazo, cando se administra de forma conxunta concentrados de hematíes e plasma. Pero sí é verdad que remarcan que a evidencia dos estudios que se avaliaron eran de baixa calidad, entón hai que ter en conta isto e non podemos sacar recomendacións desta información aí. Vale, en canto aos fármacos hemostáticos, continuando na resistentización hemodinámica, temos principalmente 5. O fibrinógeno, sabedes que é o factor de coagulación que antes se depleciona, está indicado administrar cando os niveles están por debaixo de 1,5 gramos litro ou tras análisis por Rotem, que evidencia déficit funcional, e incluso estaría indicado de forma empírica en pacientes con sangrado masivo, sobre todo se foi o mecanismo do politraumatismo pois foi moi grave, non? A dosis estaría entre 3 e 4 gramos de concentrado de fibrinóxeno, ou en caso de non dispoñer del sería entre 4 e 6 mililitros kilo de crio precipitado. En canto ao ácido tranexámico, sabedes deste estudio que todos conocedes, o CRASH 2, que demostrou beneficio na mortalidade nos pacientes que se administra o ácido tranexámico nas primeiras horas tras o traumatismo, non? Idealmente incluso na primeira hora. A dosis sería de 1 gramo en 10 minutos, máis perfusión de 1 gramo en 8 horas. O complexo protrombínico estaría indicado en pacientes que están en tratamento con anticoagulantes orais tipo antivitamina K. No resto de pacientes que non estén con este tratamento non estaría indicado só a seu emprego rutinario, habría que valorar en función pois un pouco da situación clínica do paciente e de disponibilidade do resto de tratamentos, non? Sempre recomendando o emprego de concentrado de 4 factores. A dosis sería en función do peso e da situación un pouco clínica e do INR do paciente. O factor 7A actualmente está sen indicación como medida rutinaria de primer nivel, sí que se usa de forma, vamos a decir, compasiva e fora de ficha técnica, pois en pacientes nos que non se logra con outras medidas o control da hemorragia co tratamento convencional. A dosis, xa que sei que é de 90 microgramos kilo. Logo, finalmente, a desmopresina habría que valorala pois en pacientes con sangrado activo, que ademais teñan disfunción plaquetaria e que estén en tratamento pois con ácido acetilsalicílico, que se teñan uremia, pois cirrosis ou enfermedade de von Willebrand. A dosis sería de 0,3 microgramos kilo. E agora, en canto a última parte da resucitación, que sería a resucitación metabólica, pois afrontar o que sería a tríada letal do trauma, non? A hipotermia, intentando manter sempre os niveles, hai uns guías que din máis de 35, outras entre 36 e 37 grados o paciente. Desde logo, evitar a hipotermia mediante as medidas que teñamos, sempre priorizando as medidas depois como tapar, cantar o aire ambiente, logo, intentar evitar a acidosis e tamén a hipocalcemia. Está recomendado a monitorización dos niveles de calcio iónico, e estaría recomendado tamén administrar cloruro cálcico nos pacientes nos que estén por debaixo dos rangos normales. A finalidade última desta resucitación pois é evitar perpetuar a situación de coagulopatía. E finalmente, outras medidas que habría que valorar serían os pacientes que estén a tratamento anticoagulante ou antiagregante. Habría que valorar se é necesario pois administrar fármacos reversores, non? Os pacientes que estén con, que estén con anticoagulantes de antivitamina K, estaría indicado pois administrar complexo protrombínico e vitamina K. Os pacientes con dabigatran e darucizumab, se está disponible, senón complexo protrombínico. Os inhibidores do factor 10A, andesanet alfa, que non está disponible, entón sería tamén complexo protrombínico. Na heparina de baixo peso molecular, na heparina sónica, estaría indicado administrar protamina, e nos antiagregantes plaquetarios pois habría que evitar a transfusión rutinaria das plaquetas e considerar solo en situacións seleccionadas, que son as que falamos un pouco antes. E xa para finalizar, a cirurxía de control
falar un pouco da cirurxía de control de danos. Todo isto está recollido no que falamos no tratamento de control de danos, non? Por un lado temos a resucitación e por outro a cirurxía, non? Que é o que está enfocada a controlar o foco de sangrado. Clásicamente o que se intentaba era nun mismo acto quirúrgico intentar resolver todos os problemas do paciente, facer un control definitivo das lesións, pero que se veu é que este tipo de cirurxía o que facía era empeorar o pronóstico, aumentar o fracaso multiorgánico posterior. Entón, xa o que se fai é este abordaje que utiliza técnicas que son vamos a chamar non convencionais ou incompletas, non? Que o que tratan é de reparar as lesións da maneira aguda e xa se fará posteriormente o control definitivo delas, non? Ao final o que intenta evitar é engadir maior estrés cirúrgico a un paciente que xa está nunha situación de escasa reserva fisiolóxica. Vale. En que pacientes estaría indicado realizar unha cirugía de control de danos? Pois, bueno, tampouco hai unhas indicacións claras, pero sí é verdad que as guías recomendan pois, en todos os pacientes que teñan unhas lesións anatómicas que poidan ser complejas, que sean ou de difícil acceso, pois, en caso de sangrados de moi difícil control, nas que a hemorragia pois, non cede con tratamento convencional, con medidas convencionais, e incluso nombran os pacientes que estén en situación de acidosis e hipotermia que tampouco resolva co tratamento convencional. Estou me dando conta de que solo comentar así rapidamente, nos pruebas complementarias non comentei o TAC, a indicación de TAC. Entón, bueno, obviamente é o gol estándar para caracterizar mellor as lesións, sobre todo para un control quirúrgico posterior, por eso me acordei agora. Pero sabedes que tradicionalmente o TAC estaba bastante limitado á estabilidade hemodinámica do paciente, non? Si é verdad que xa hai estudios, sobre todo un que é o REACT-2, no que se ve que, bueno, as guías de feito recomendan que incluso en pacientes que estén hemodinámicamente inestables e que a sala de TAC estea bastante cerca da sala de reanimación, se podería realizar o TAC, pero é verdad que non hai evidencia de que facer unha proba de imagen de corpo completo, un TAC de corpo completo, aumente a supervivencia dos pacientes, solo que si é verdad que se diagnostica de maneira máis rápida, pero non houve de momento evidencias en que disminúa a mortalidade. Entón, pois de momento seguir valorando os riesgos e beneficios de cada paciente, non? Aquí nombrar só un pouco as etapas da cirurxía de control de danos. Son basicamente tres. A primeira sería o control da hemorragia, da contaminación e un peche temporal da cavidade abdominal, non? Que se intenta facer un control inicial rápido do foco de sangrado mediante packing, ligaduras, se é necesario esplenectomía. Faise sempre un lavado da cavidade abdominal e logo sempre un peche temporal sen peche completo do abdomen para evitar hipertensión e o síndrome compartimental abdominal. Posteriormente sería a etapa de reanimación en UCI. Bueno, digo posteriormente, pero sabedes que isto é lineal, non? Habría que, obviamente, a reanimación vai ser durante a cirurxía tamén. E logo sería unha reintervención unha cirurxía definitiva ás 24-48 horas, en caso de que non necesitase reintervención urxente previa por caso de que persista o sangrado ou que haxa complicacións, sobre todo de tipo infeccioso, non? A cirurxía definitiva, eso levaríase a cabo entre as 24 e 48 horas siguientes para a reconstrucción definitiva das lesións e para o peche definitivo da parede abdominal. Tamén existe este concepto de control de danos ortopédicos, que sería a estabilización igual, inicial dos fracturas graves sen levar a cabo osteosínteses definitivas que se levarían no segundo tempo. E, bueno, aquí solo un pouco o resumen de toda a sesión, non? Esas son todas as cosas que comentamos antes. Que ante un paciente politraumatizado, o primeiro vai ser recoñecer se está en estado de shock, despois se está en estado de shock, pois facer un diagnóstico diferencial rápido do motivo de que está en shock ese paciente. A maior parte das veces vai ser porque está unha hemorragia. Obviamente, control do foco da hemorragia, exploración física e as pruebas complementarias que temos disponibles para facer o diagnóstico e control con todo isto, e logo pois, o que falamos da resucitación con control de danos e unha reevaluación continua do paciente. Nada, mensaxes para levar a casa, pero xa son os que comentamos hasta ahora. A hemorraxia continúa sendo a principal causa de morte potencialmente prevenible no paciente politraumatizado. Xa falamos, o shock hemorrágico en emerxencia tempo dependente, o seu recoñecemento e tratamento precoce son determinantes para a supervivencia.
hai que evaluar a perfusión, non a hipotensión. A ausencia de hipotensión non exclúe o shock. No paciente inestable, para levar a cabo un diagnóstico rápido, temos as probas complementarias que xa comentamos hasta ahora, tratamento precoz priorizando o control da hemorraxia e a renovación de control de danos, e unha monitorización continua de resposta á reanimación que é esencial para detectar a hemorragia persistente e guiar o tratamento. Esta é parte da bibliografía que utilicei para facer a sesión, e moitas gracias por a atención. Preguntas? Teño a sensación de que corrín moito porque era como moi inabarcable todo, pero bueno, non sei que se tendes dúdas, comentarios. Algo que comentar? Nada. Queres o micro? Que nada, muchas gracias por la sesión. Enhorabuena porque es mucho contenido y eso que hemos dejado bastantes cosas fuera, ¿no? A fin de cuentas, pero de esto se podría hablar durante probablemente días, de todo lo relacionado con el shock hemorrágico en paciente politraumatizado. En cualquier caso, yo creo que lo esencial ha quedado claro y bueno, yo espero que te haya servido sobre todo a ti para cuando tengas un paciente politraumatizado, que al final son muchas cosas las que hay que tener en cuenta, pues bueno, tener más capacidad, ¿no? De decir, hostia, cómo está el calcio, vamos a llamar a banco de sangre, digamos que esas cosas esenciales, ¿no? No se olviden. Y como comentario, una cosa que a mí no se me ocurre, me acabo de dar cuenta ahora, de las medidas térmicas para evitar la hipotermia. Los transfusores rápidos de trauma calientan los hemoderivados, ¿vale? Que eso creo que es bastante importante. Y en estos pacientes deberíamos, digamos, usar esos dispositivos, ¿vale? Nada más, muchas gracias. Bueno, a mí sí me sirveu, para repasar, o sea, para todo. Non sei se fun capaz de transmitir, pero a mí sí me sirveu.